Xosé Enrique saíu de Cecebre hai xa moitos anos. Despois de pasar por varios oficios, aprendeu o de mordomo e entrou a traballar na mansión de Sir Hereward Wake. A súa muller Rosa é a cociñeira. Levan xa 35 anos codeándose co máis selecto da aristocracia británica. O ambiente no que se desenvolve Janet é todo o contrario. Naceu ao norte de Inglaterra, na fronteira con Escocia. Traballou nun banco e de secretaria e agora vive en Humoso, unha pequena aldea perto de Viana do Bolo. Casada con Xosé Alonso, adica os seus días a coidar as súas ovellas. Xosé Enrique e Janet son europeos que cruzaron os seus destinos. Pois este é Courteenhall Hall. Xosé Enrique e Rosa levan 35 anos traballando para Sir e Lady Wake. A raíña de Inglaterra visitou varias veces Courteenhall e unha desas veces Sir Martin Gilling, o secretario da reina, diu o speech na discurso pa o señor e máis pa Lady Wake, e tamén nos tuvo que nombrar a nós, donde dixo el, bueno, vós levades 25 anos con Sir Harold e Lady Wake, pero eu levo máis tempo ca reina madre. <laughs> Dixo, así que gánavos. Rosa tivo que darlle algún sopapo a Diana cando era pequena. Pasaba moitos fins de semana en Courteenhall e tiña o desagradable costume de apoiarse na intocable cociña. No, pasaba os fins de semana con nós era porque ca madrastra, bueno, mala, non trataba a xente como tiña que tratala. O servicio, cada 15 días pasábanlle un maiordomo, a cociñeira, non lle paraba o servicio tampouco. Moi... Ela nesta aquí estaba moi feliz, porque esta familia é unha familia moi unida, é unha familia bueno, o señor como o señor cando está cas fillas, cando as fillas eran pequenas e todos xogaba como se fora el da edad delas. O sea que é unha familia, e ela vía aquela atmósfera na casa tan feliz, tan agradable, e vía que iba pa a dela, e non había iso, pois prefería estar aquí. Claro, Sejero se retirouse do hall, da casa Courteenhall. E agora vive aquí, está retirado, ten 86 anos, donde disfruta dunha gran salud, todavía pa cazar, axudándome a plantar árboles por aquí. It's surprising that somebody who is so expert Sir Hereward non deixa de descubrir novas facetas en Xosé. É un manitas e amaña todo tipo de máquinas, ata arranxa o seu reloxo. Do mesmo xeito, Xosé tamén é moi bo ca vida salvaxe e o medio ambiente, coas árbores e as plantas. Xosé Enrique e Rosa emigraron a Inglaterra no 62. Traballaron duro nos seus comezos, ata que aprenderon os seus oficios de mordomo e cociñeira en casa dunha baronesa belga. No 67 entraron a traballar en Courtine Hall. Cando levaban 25 anos alí, os señores tiveron un dos moitos detalles de agarimo que adoitan ter con eles. Levades 25 anos con nós, hai que celebralo. E que fixo? Dixo, vouvos dar... Había 130 ou 40 personas aí. E dixo, vouvos dar unha mesa para os vosos amigos que levan vido aquí 25 anos con vós aquí, a Courtine Hall. E dixo, seleccionádelo nos, eu mándolles invitacións. E a jefa mandolles as invitacións, que algúns estaban en casas grandes, e resulta que o español estaba invitado a Courtine Hall e a señora non estaba. Non estaba. E algúns non creían. Dixen, no, venid pa aquí. E todos entraron pra porta principal, donde a señora e o señor os saludaron. Non creeron hasta que o viron. Arriba, my love. Off you go. Arriba. José, tú has mirado por allí y no veo nada, nada. A vida de Janet e o seu home tardou moito máis en estabilizarse. Casaron no 61 e desde entón sufriron un longo e difícil periplo ata atopar o seu sitio. Inglaterra, Cataluña, Galicia. Xosé traballou de fregaplatos, camareiro, metre e foi propietario dun restaurante. Janet foi empregada de banca, secretaria e traballou no restaurante con Xosé. Pero Xosé tiña un soño. Volver a Mouzo, a aldea de seus pais. Cos aforros de toda a vida mercaron terras e vacas e no 78 viñeron a Galicia. Que se vendía esto que era de los señoritos y claro, nos habíamos criado aquí, pues siempre, digamos, pobres, porque los señoritos pues tenían los mejores fincas del pueblo. Entonces, pues digo, pues me gustaría comprarlo y al final pues he venido y lo he comprado. Pero cas vacas non lles foi ben. Enfermidades, cambios de legislación. Derrotados tiveron que volver emigrar a Cataluña ata que uns anos despois decidiron tentalo de novo, esta vez con ovellas. Yo, bueno, me despierto, ¿eh? Me tomo mi café. Hace lo que puedo en casa, corriendo, la básica. Y después, pum, coge las ovejas y marcho con ellos en diferentes prados. Hasta termina la hierba, otro prado que tiene la hierba, otro prado que termina la hierba. Durante el verano necesito volver a mediodía por culpa del calor. So, este mediodía metimos en la nave, yo subí a la casa, preparo la comida, la lavadora, colgar la ropa, comemos y marchamos otra vez por la noche, así. Vamos, chupis. Bye, bye. Queremos hacer una cosa totalmente independiente. No compramos nada. Todo lo que come el ganado es lo que producen nosotros. So, tenemos una temporada que hierba fresca ahora, fresca en el verano. Y después la temporada cuando se están comiendo las castañas, y después hierba, y después ya estamos otra vez en primavera. Oh, dice. Ecológico. Ecológico, vale. Que no coman No come pienso. Pienso de ninguna clase. Si no voy a comer yo. Porque si un cordero come pienso, nosotros ya no lo comemos al cordero. El trata de conservar moito a naturaleza aquí. O sea, como aquí moitos cortan as silveiras, el deixa todo así salvaje para que poidan os animales, todo. O sea, que protege moito os animales. Esta portal dá á Varita, donde o señor plantou aquí, pois, sobre 300 distintos árboles de distintos países. Todo está cuidado, como se ve. Durante xeracións, os Wake plantaron árbores traídas de todas as partes do mundo. Ese amor pola natureza fixo que Courteenhall non sexa hoxe simplemente un remanso de paz alleo ao balbordo do cercano Northampton, senón tamén unha reserva natural de gran valor ecolóxico. I had a wonderful father, and he taught all of us children to take an intelligent interest in everything we saw, whether it was birds or plants or trees. And all my life I've enjoyed flowers and the wildlife. Yo no creo que mis hijos vengan a trabajar aquí, pero la cuestión es que me encanta ver el paisaje con árboles. Y no importa quién los plante o quién los vaya a disfrutar. Alguén non plantaron esos árboles, esos castaños antes, ¿no? Y nosotros estamos usando, y muchas veces, ¿de quién ha plantado esto? Hace millones de años, ¿no? Yo veo un árbol, un castaño o un árbol en un sitio que no es de nadie, comunal, digamos, que es mancomun, y voy y lo injerto. Le pongo un injerto porque cuando los castaños salen en el campo, salen bravos, nacen de una castaña, pero eso es bravo y es poco productivo. Pero castaños son muy pequeños. Entonces, aunque no sea en un sitio mío, que sea de comunal, yo voy y lo injerto, porque alguien ha de recoger las castañas un día, no importa quién. Aquí pues siempre tiene la posibilidad de, si no agarra el injerto, tiene la posibilidad de seguir creciendo. Entonces esto lo abrimos y ahora metemos la cuña que era injerto, la metemos que sea lo más justa posible, lo más justo posible. Aquí tenemos ya que pega la cáscara de uno con el otro, que es donde el zumo va a seguir del de abajo al de arriba. Y resulta que esto sirve para que no coja aire, porque lo que hace secar los injertos es si entra aire. Entonces, cuando vas a bailar, pois conoces a unha chica e outra, resulta que unha noite pois cuadrou que a Janet. Entonces digo, bueno, pues Dice hola y un par de días después. El, donde salía do trabajo, el tiene el coche aparcado y hace, oh, hola, hola, y ya empezó. Claro. Eso. Cae. Era un flejo. ¿Qué es la palabra cuando es amor a primera vista? Well, amor a segunda vista. Un flechazo, un flechazo. Sir Wake e a súa muller levan xa máis de 50 anos casados, pero seguen coidando os detalles. Se alguén chama por teléfono e os invitan, aunque a señora sepa que poden ir, sempre dice: consultareino con Sir Hereward. En Sir Hereward fai o mismo. Sempre dice, consultareino terei unha palabra con Lady Wake. ou Julia, que é o que dicen eles, non? Pero marchan moi ben porque respetan moito un ao outro, sempre esa é unha coordinación que no matrimonio creo que estará moi ben. What's the secret of a good long marriage? Most marriages don't last very long. Well, first of all, if you've had a good Christian upbringing, you make your marriage vows and you promise before God that you will be faithful for the rest of your life together. And these marriage promises are very important to us. It's too easy now to get divorced. People don't try with a marriage. If two people have an argument and it's not very easy to get on, they won't work at it, they won't try. Let's go different ways. Sad for the children, if there are any. Rosa, your wonderful cooking and housekeeping skills. Se Lady Wake e o seu marido levan máis de 50 anos xuntos, Rosa e Xosé ándanlles cerca. Celebraron os 40 anos de casados cunha festa sorpresa que lle preparou o seu fillo Robert. Really good evening. That's Lady Wake and Sir. Bueno, ahora se me da la lechuga, me quedo yo con la lechuga. Y tú te quedas con la rosa. Así que... Thank you. Es romántico. A ver. Mamá. Ven, Ya no sé qué son mamás. Eu, por exemplo, voume á huerta e, pois, Bueno, vale. A sachar ou o que sea, e quero terminar. Pum, pum, pum. Pero ela non, ela vai despaciño, non deixa unha erva, cuida moito das plantas, cuida moito das flores. Bueno, dice aquí xa pasache tú e pisácheme, digo, non pasei, non pasei. Eso es lo que no tienen los gallegos, es Sí, mucha paciencia. Eu non teño moita paciencia. Ni tienes tú, ni tienes el vecino al lado, ni A Chana con ten sus moita vacas. paciencia. Sí, yo creo que los ingleses es parte de nuestro carácter de tener paciencia con los alemanes, animales. Sí. No, no, no. Que no tenéis nada. A paciencia non é o único que distingue a galegos de ingleses. O sentido do humor destes, moito máis estridente, tamén marca a diferencia. Ah, you took long, long time before you said woman. Yeah, Language was terrible. Even the thought of playing. Oh, there you go. There you are. Dan Spencer. As distancias que seguen gardando Xosé e Sir Wake xa non existen con Charles, o herdeiro de Courtine Hall, que se presenta sen avisar pra baleirar a despensa de Rosa e Xosé coa cuadrilla de traballadores da finca. Newspaper. That picture with the Marias. Sir Wake deixoulle a Charles a xestión de Curtin Hall e os outros fillos apoiounos nas súas carreiras. Holding handbags. As 2000 hectáreas de Curtin Hall non se van dividir, pasarán íntegras á seguinte xeración. É o sistema inglés de herdanzas, tamén diferente ao galego. A min gústame o sistema de herencia inglés, porque resulta que o sistema de herencia inglés, si son dous fillos ou tres ou cuatro, pois o que lle gusta máis o traballo do campo, o que lle gusta máis a farma, pois os padres dicen, bueno, pois tú quédaste de farma. Si esas fincas as dividiran, pois resulta que ten dous fillos, non poderían despois, tocarían a un capital que sería moi inferior. Ese hijo sabe muy bien, no puede venderlo. Si te vendes, es necesario compartir el dinero con sus hermanos. Donde aquí, si o empezamos a dividir en trozos, pois terminamos En vez que de ser temos más grande, estamos cada vez más pequeño y más pobre. O campesino Terrible. aquí ten que emigrar porque os trozos que lle tocan non é nada. E para empezar a comprar, pois pasas a vida unindo trozos outra vez que tiña o seu pai. Entonces eso non é rentable. No. Robert é o único fillo de Rosa e Xosé. Casou con Michelle, inglesa, e teñen un neno, Oliver. Robert traballa nunha prisión de xoves delincuentes como monitor de deportes. Casi todos son pola droga, algo pola droga, sea cogiendo dinero pola droga ou haciendo compras pola droga. A sociedade británica produce grandes contrastes. Xunto a unha aristocracia impasible ante os cambios sociais e económicos do último século, os ingleses exportaron a través da música modas e ideas que influíron nos movimentos contraculturais de todo o mundo. Robert tivo un estreito contacto cos dous extremos desa sociedade, coas clases altas ao criarse cos seus pais en Curtin Hall e co extremo máis baixo polo seu traballo na prisión. Pra el todos son seres humanos. Tienen más dinero, tienen más oportunidad para hacer cosas que quieren, eso es verdad, pero son personas. Y como puedes hablar con el señor de la casa aquí y puedes hablar con el hombre de la basura que viene por la ciudad. Son lo mismo, gente, para mí son lo mismo gente. Neste programa non imos descubrir os segredos da aristocracia británica a través do mordomo, senón a través da cociñeira. Cal é a receita de polo máis exquisita de Curtin Hall? Si, cun toque de pexego e mel ao final. Pero o Humoso tamén é terra de segredos. Xosé vainos amosar o tesouro do bosque. Camiñando por este sendeiro hasta chegar a visitar o pai dos Rebolos, que según os antepasados, os abuelos, calculamos unha edad que podía ser ao mellor de 1000 anos. Por eso lle chaman o pai dos rebolos. Está neste fondo de montaña que lle chaman, está conocida co nombre de Xaldín. E aquí debaixo temos o río Bibei. Entonces aquí temos o pai dos rebolos. Thank you. I was going to say, yeah, 5.50 and that was all. Thank you. Cada 2 anos celébrase en Curtin Hall unha festa tradicional para recadar fondos para a igrexa. É tamén unha oportunidade pros habitantes de Northampton de veren as terras da aristocracia. Definitely friends. I mean, after that many years living in the same house together. No último ano, Xosé e Janet plantaron oliveiras. Tardan moitos anos en dar froito e os seus fillos probablemente non volverán. Pero eles non o fan para obter beneficios a curto prazo, senón para as xeracións vindeiras. Esta será unha das pegadas de Xosé e Janet en Un Mosso. Trabajamos mucho de la mañana a la noche, pero Sabes que es o noso día. No hay problema porque cuidamos de los animales y del campo y de la naturaleza para que todo siga. Cuando te vuelves, se pasa todo el día en el campo y te vuelves a la noche, estás reforzado porque el ambiente, el aire, los sonidos, te ayuda uno, ¿no? Traes el pulmón lleno de oxígeno, que es lo que nos da fuerza aquí, creo. Yo sé también un sentido de humor. Muchas veces, uy, han pasado un día. What words do I use to try and explain?